estas alturas eu teño un problema, e un problema serio, e é que despois de todo o que temos falado, do que teño escoitado sobre paquete normativo, legislativo, en todo o que ten que ver políticas de xénero, eu quédome sin discurso. Entón, eu digo que, bueno, é venres, estamos en outono, fai bo día, así que tal se saímos daqui e nos imos á realidade, imos á rúa, imos aos povos galegos e vemos que impacto ten a crise económica na vida real das mulleres. Sobre todo porque eu sí que son das que penso que as políticas de xénero evidentemente son importantes, a cor política de quen goberne é fundamental, e sí que creo que todo o que, ficais son un pouco pesimista, pero bueno, todo o que temos conquerido poder quedar absolutamente en papel mollado, senón o que apuntaba esta compañeira que falou no último momento, se non somos capaces de estructurar tamén un discurso político e un discurso económico fundamentalmente que dé unha alternativa onde a igualdade poida ser posible. Porque senón nos vamos a quedar seguramente en papel mollado cunha victoria absoluta da política neoliberal que nos atenaza. En todo caso, eu sí que vos propoño eso, que saiamos aí fora, e eu penso que podemos decir, que xa que me toca falar de crise económica e dereito das mulleres, eu penso que podemos decir que esta crise económica que se pode, digamos, que se lleve un pouco os inicios no ano 2007-2008, sí que se falou que en principio era unha crise masculina. Por que unha crise masculina? Bueno, en principio era unha crise financiera que daba un pouco os mercados, afectaba a grandes multinacionais, grandes bancos, tal, que non se notou en principio que afectase, digamos, de entrada a ese sector de traballo que desempeñaban as mulleres. Parecía máis ben que era unha crise masculina. De feito, os índices de desemprego dende o 2007 hasta o 2010 medraron moito máis en homes que en mulleres. Que sucede? Que esa tendencia xa se reverteu, sobre todo a partir do 2010, porque efectivamente esta crise se alonga, esta crise se profundiza moito e o que sucede é que entramos xa nunha crise tan tremenda que afecta nunha cousa fundamental, que é o consumo, e sobre todo afecta as normas que se nos impoñen dende arriba de recortes sociais, de recortes de servicios ou de recortes de sectores subvencionados hasta agora que están perdendo esas subvencións. E aí é onde entramos efectivamente de cheo na situación das mulleres. Por exemplo, a perda de consumo é evidente que está afectando xa dunha maneira brutal ao sector comercio. Se nos damos unha volta por Dr. Teixeiro, unha calle conocida de Santiago, toparedes que polo menos tendes 5 locais en paro. Perdón, en baleiros, en paro non. 5 locais baleiros. Desos 5 locais, dúas eran mercerías. Esas dúas mercerías eran mulleres as titulares. Outro era un pequeno bar que desapareceu e outro, bueno, sí que eran unhas ferreterías que non tiña nada que dar. Quero decir que está afectando o comercio, a ese pequeno comercio que levaban as mulleres. Pero é que hai, e se nos miramos a Galicia, dous sectores fundamentais onde as mulleres están marchando pa casa e quedándose na casa. E é o agro e o mar, o noso importantísimo sector primario. Desde os anos 80, cando cas políticas de reforma do sector agrario se intenta profesionalizar e, digamos, aumentar o sector agrario galego, en concreto o sector leiteiro, e que a implantación da cuota láctea, se crea un sistema que limita a produción por un lado e subvenciona mediante a PAC para determinadas axudas que se supón que invertidas no sector iban propiciar ter un sector profesional e un sector amplio. Vos pensade que Galicia seguimos sendo un país rural, seguimos tendo un sector primario importante, sector que hoxe por hoxe está absolutamente desmantelado. Ben, que sucede? Nos 80 efectivamente se implanta este sistema de producción e moitas pequenas industrias leiteiras, sobre todo pequenas explotacións leiteiras, cuyos titulares que realmente traballaban elas eran as mulleres. As mulleres son as que realmente levaban esas pequenas explotacións de 6, 7, 8 vacas, vale? Eran elas as que levaban, teñen que desaparecer porque non son competitivas con o sistema de cuota láctea, ca implantación da cuota láctea. É o sector que vai, digamos, desaparecendo pouco a pouco, e esa desaparición culmina no máis dos absurdos, que é cando se
cando desaparece a cuota láctea, o que provoca que as explotacións queden endebedadas, absolutamente endebedadas, e o que está provocando a partir de agora é esa desaparición constante das pequenas explotacións agrarias. Hoxe por hoxe non é rentable ninguna explotación agraria que non teña polo menos 40 ou 50 vacas, polo menos, de 50 vacas para diante. É dicir, onde quedaron as pequenas explotacións que eran unha boa fonte de ingresos como segunda actividade xeneralmente nunha casa, que están absolutamente desmanteladas. Non é o mismo calqueira goberno, non é o mismo color político. Eu si recordo, cando foi o bipartito, si recordo un esforzo importante que se fixo por criar neste país unha industria leiteira galega que houbera salvado ese sector e, polo tanto, houbera salvado milleiros de postos de traballo de mulleres, de postos de traballo, ademais, dun sector primario esencial e que provoca postos indirectos de traballo importantes. E, sin embargo, non chegou a nada, non se fixo. Eu sí que considero que unha boísima política de igualdade, tamén teño que reconocer que dentro do bipartito, foi intentar a cotitularidade das explotacións agrarias. Era unha realidade que quen realmente traballaba na explotación agraria era a muller, sin embargo, a explotación estaba ao nome do marido, ou do home, ou aínda do pai. De acordo? É dicir, lograr esa cotitularidade, que as mulleres foran cotitulares de explotacións agrarias, que as mulleres se incorporaran ao sector agrario como profesionais, que as mulleres se deran de alta no sistema na Seguridade Social como cotizantes, foi un logro importante nos anos 90. Todo eso agora mesmo está desaparecendo. Por qué? Porque non é rentable, señores e señoras, producir leite neste país, porque non é rentable se non tes unha explotación agraria polo menos de 50 animais, porque sucede que o que che van a pagar ao leite é a 0,31 céntimos o litro, vale? E porque seguramente as empresas que che recollen ese leite non che van ir a ti se tes a explotación un pouco máis alonxada, porque xa non lle é rentable acudir ali a buscar cho leite. Co cal, o que sucede é que a desaparición da cuota láctea o que condenou foi as explotacións agrarias literalmente a desaparecer e en moitos casos a desaparecer endebedadas, dado que se tiñan endebedado para poder comprar esa cuota láctea que agora carece de valor. Que sucede, señoras, señores, xa que nos fomos ao agro, que sucede no mundo do mar? Pois exactamente o mesmo. Históricas neste país son as loitas das mulleres da conserva, loitas desde os anos 90 para diante que teñen absolutamente desaparecido. Busquen vostedes conserveiras en Boiro, Póvoa, Vilagarcía, Vilanova, xa non existen. Quedan moi poucas e ese sí que era un sector absolutamente desenvolvido por mulleres, onde se traballaba, onde elas eran, incluso chegaron en algún momento a ter unhas condicións laborais bastante dignas dentro do que era o sector. Ese sector ten desaparecido. Agora temos un sector do mar absolutamente controlado por Europa, tamén con cuotas limitadas, evidentemente, pero un sector de grandes empresas pesqueiras. A pesca pequena desaparece, vayan vostedes a ver unha lonxa en Marín, vayan vostedes a ver unha lonxa en Vigo, vayan vostedes a ver unha lonxa en Vilagarcía, non toparán unha sola onde a pesca de baixura chegue. Quero recordar que por esa zona queda Bueu, que é o único que se mantén un pouco, que vai a lonxa, os barcos aínda descargan o peixe a última hora da tarde. O que quero decir é que nesa industria grande do mar ten provocado a como se ten configurado a industria do mar. Hoxe, o noso sector marítimo, a única digamos, relevancia que ten, e é moita, é que ofrece frío, señores e señoras. É dicir, ofrecemos frío, ofrecemos grandes frigoríficos de peixe que se pesca en Argentina, veñen aquí, o refrixeramos e o vendemos novamente para Marrocos, para Chile, para onde ustedes queiran. É dicir, estamos ofrecendo simplemente unha industria intermediaria, non a industria primaria de calidade que sí que creaba postos de traballo, que sí que creaba que sí que sustentaba economías familiares e das que sí participaban as mulleres tamén. Esa industria ten desaparecido. Eu non é que queira voltar ás pequenas gamelas cargadas de sardiña, non estou falando deso, pero sí estou falando de que sí depende da política e sí depende da idea económica que teñamos potenciar os sectores ou outros, porque non nos engañemos, Gealsa ten a súa maior producción en Guatemala actualmente, é dicir, desmantelou absolutamente a súa manufactura en Boiro tradicional e marchou para Guatemala, onde resulta ser moitísimo máis rentable.
O mismo ten sucedido, solamente por dar unha pincelada, ca industria do textil. En algún momento, pois, parece que efectivamente outro sector onde as mulleres tiñan unha certa relevancia, a esta industria do textil, donde, bueno, parece que se quedaban cooperativas que podían tirar para adiante, en Ordes, por exemplo, Caramelo, Lalín, está absolutamente desaparecido. É moito máis fácil producir en Marrocos, producir en Senegal ou producir en India. É dicir, que sí que existe unha desregularización absoluta do mercado, que o que ten provocado é simplemente que as mulleres teñan que marchar de todos esos sectores. Vos pensade no agro, pensade no mar, pensade no textil. Xa, se vemos o pequeno comercio, e despois os outros dous grandes sectores que os recortes sociais sí que tocaron e que fan que as mulleres, quizá con postos máis cualificados, teñan que volver para casa. Refírome á educación e refírome á sanidade. É dicir, a paulatina privatización da sanidade ten provocado que moitas mulleres, o despido de moitas mulleres traballadoras, e o mismo sucede con educación. Polo tanto, sí que é certo que a cor política, sí que é certo que o discurso político e, sobre todo, a necesidade absoluta de creación de un discurso económico distinto é absolutamente necesario para lograr que as mulleres volvan, eu son das que digo que saian da casa para volver ao mercado de traballo, porque eso se une á invisibilidade ou á supresión desos organismos que se supón que velaban un pouquiño por certas políticas de igualdade. Refírome, pois, por exemplo, ao Ministerio de Igualdade ou á Secretaría Xeral de Igualdade, que evidentemente hoxe silenciados ou invisibilizados. Entón, o discurso é, efectivamente, as políticas de xénero, as políticas de igualdade forman ou non forman parte do benestar, do estado do benestar. Que estado do benestar queremos conseguir, e se esas políticas forman parte, o que non poden ser que sexan as primeiras en recortarse, porque son as primeiras que se consideran prescindibles. Son as primeiras que non parece que sean necesarias, entonces no momento tal. Non é o mismo recortar, hai que ver en donde se recorta. Pero cuidado, a veces miramos moito para Europa, e eu creo que de Europa tamén hai que mirar non as cifras as grandes cifras no papel, senón que hai que mirar un poquinho como se vive. Alemania, ese paradigma de estado de bienestar, ten ahora mismo 8 millóns de persoas en umbral da pobreza. E 8 millóns de persoas que están traballando, A ver, non nos engañemos. É dicir, que isto, a política neoliberal e a política de capitalismo salvaxe, permítaseme a expresión, porque eu creo que hai que volver aos vellos termos, o que está provocando é que isto é generalizado. Non nos engañemos nun mito de el estado del bienestar en Europa. Sí, o estado de bienestar en Europa evidentemente existe, e existe porque leva moitísimos máis anos, está máis consolidado e hai unha forte creencia de conciencia cidadá. Pero cuidado, quebra exactamente igual que quebra aquí ante os intereses macroeconómicos. Quebra. Porque claro, 8 millóns de persoas con minijobs, señores, señoras, estamos no umbral da pobreza. O recorte dos servicios sociais apontaba a compañeira. A ver, vamos a ver. Se o que se está vivindo é unha tendencia absoluta ao traballo a tempo parcial, o contrato a tempo parcial, estamos falando, señoras e señores, de ganar 350 euros. Si tes que pagar 125 por calqueira gardería en Santiago de Compostela, é moi lícito decir que non compensa traballar. É moi lícito decir que non compensa traballar, porque as condicións do traballo pasan a ser dunha precariedade tal e a falta de servicios pasa a ser semellante que eche mellor que te quedes na tua casa cuidando o teu fillo. E esa é a reflexión que se fai. No mesmo momento que no campo, en Galiza temos unha configuración da casa rural peculiar que leva que a xente maior ainda sexa cuidada na casa. Pois no campo, a quebra das explotacións agrarias o que ten feito é que moitísimas mulleres se apuntaran al fenómeno lei de dependencia. Esa famosa lei de dependencia agora prácticamente paralizada e limitada a prestacións económicas. É dicir, que o que ten provocado é que as mulleres se queden na casa ou volvan a casa. Por qué? Porque efectivamente os recortes nas garderías, os recortes na lei de dependencia, os recortes en transporte, o que provocan eso, co deterioro do traballo, o que provoca que as mulleres non vayan xa a traballar. Non vayan xa a traballar porque realmente non compensa traballar. É que acabas traballando para pagar
a carencia de servicios públicos, prácticamente hoxe por hoxe. Entonces, o que sí creo é que hai, vou intentar ser rapidísima, hai unha realidade, señores, señoras, e a realidade é a seguinte, coa precariedade laboral hoxe as mulleres non cotizan, prácticamente, ou se cotiza moi pouco, o cal nos vai a condenar novamente a seguir sendo o que somos, o 70% dos titulares de pensións non contributivas, é dicir, a pobreza para o futuro. Hoxe por hoxe existe un 26,02% de poboación activa no Estado español que está parada, 1.833.700 fogares con todas as súas persoas, os seus componentes en paro, e o 55,1% de desemprego juvenil, digo para pouca xente xoven que veo por aquí, ou realmente moi xoven, sin despreciar a ninguén. Co cal, eso é realmente o panorama que hai. É dicir, eso é realmente, e ante eso, ou existe un cambio absoluto da política económica e da política económica e do concepto de política, de compromiso cidadá e de democracia, ou senón o que comprobamos é que todo isto queda en papel mollado e inmediatamente existe case incluso é tristísimo comprobalo, pero case unha legitimación a suprimilo en base a outras supostas necesidades. É dicir, que o que hai é que redefinir cun criterio urxente a participación, o compromiso e o modelo político, porque senón, evidentemente, eu son das que penso que esta crise económica é terrible para as mulleres hoxe e o será para as mulleres cando dentro de 20 ou 30 anos que prácticamente seguirán condenadas á pobreza.